Tras o medo xurdido co novo regulamento de costas, as normas finalmente parece que non afectarán as depuradoras galegas e que poderán continuar con normalidade realizando a súa actividade. Pero dende o sector continúan con pánico mentres esta garantía non se faga oficial. Para conseguir esta seguridade, o PSDG reuniuse en Cambados con representantes do sector buscando unha solución e mostrando o seu apoio. Un sector que para nós é absolutamente estratégico, que aglutina máis de 30.000 persoas que viven do mar, da extracción, da transformación dese produto pesqueiro galego e, lóxicamente, non vamos a permitir, dentro do Partido Socialista de Galicia, que este sector corra o máis mínimo perigo, sobre todo tendo en conta a implicación laboral que supón para tantas familias galegas. Nas reunións mantidas entre o PSDG, o Concello de Cambados e a directora xeral de Costa e Mar, a representante do Ministerio garantiu que estas normas non afectarán as depuradoras cambadesas. Aínda así, na reunión mantida co sector, Formoso instou as empresas a solicitar un informe no que se garanta esta continuidade. Nós o que vamos a propoñer ao sector é que seña ao sector a asociación que aglutina as instalacións que conquira requira o informe ao Ministerio de Transición Ecolóxica, a Dirección Xeral de Costas, para que se fixe criterio respecto a este tipo de instalacións. E, polo tanto, sería un marco de relacións que de alguma maneira tranquilizaría, daría seguridade xurídica a aquelas instalacións que hoxe operan no dominio público marítimo terrestre. O Concello de Cambados tamén segue a mesma liña que o PSDG apoiando o sector e traballando co resto de administracións para topar unha solución. O alcalde Samuel Lago solicitará a Portos que realice 2 modificacións no plan especial. Nos en Portos vamos a propoñer que o plan siga adiante, ademais das pequenas indicacións técnicas de carácter técnico como superficies e eso que lle indicaban desde o informe de costas, queremos que siga adiante incluindo 2 modificacións importantes. A primeira é a justificación de que esas industrias teñen e deben de quedar onde están, e a desafectación dos terreos que xa non teñen actividade portuaria e que teñen ademais unha naturaleza e unhas características urbanas completamente, que tamén están aquí as persoas afectadas nesta reunión. Dende o PSDG matizan que son moitas as familias que dependen destas normativas e que todas as administracións, portos e costas deben implicarse para chegar a acordos que garantan a seguridade do sector.